Galicia é unha cidade única. É unha cidade única con 2.700.000 habitantes. É unha cidade única policéntrica, que ten sete centros máis habitados que son as sete ciudades grandes de Galicia. Pero realmente Galicia é un único territorio cunha situación epidemiológica igual e, polo tanto, sin risco para que podamos ir de unha provincia a outra entre cidades que distan entre sí entre 60 e 100 kilómetros. Todas as cidades de Galicia están conectadas nese ámbito kilométrico, nese distancia kilométrica. Por tanto, insisto, volvei a pedirle ao presidente que o reconsidere.